e vos vou contar unha historia. Era unha vez unha subvención europea para evitar o fracaso escolar. E o Concello de Corcubión accedemos a subvención. Que pasa? Que chega unha empresa de Coruña e presenta o seu proxecto e o leva para casa ben cocido. Os traballadores, que éramos dous e unha tempo parcial, cobramos unha miseria e a empresa se leva o 90% da subvención para gastos de xestión. A famosa xestión que está tan de moda hoxe en día e que na minha parte nos prezo por completo. Entón, nos dixemos, bueno, xa que temos unha asociación montada, a Universidade de Coruña que fai todo tipo de actividades culturais, aparte da revista Almacén, que se busqueras en internet aparecerá por aí, decidimos montar unha empresa. Como montan unha empresa dos rapaces de humanidades que non temos nin idea de absolutamente nada? Pois miramos en internet e poñemos que área máis fácil de montar? A sociedade civil. Que área que non requiere inversión? A sociedade civil. Pois fundamos unha sociedade civil que se chama Proxectos Culturais e Educativos Costa da Morte. Ben, ca idea de cazar esa subvención europea contra o fracaso escolar. Efectivamente, o ano seguinte, cazamos a subvención e en vez de 3 persoas, matamos a 8. Cos mesmos cargos. Traballamos moito mellor, traballouse máis atentamente cos rapaces, fixemos o muitísimo mellor que a empresa, fixemos unha memoria muitísimo mellor e cobramos todos repartindo os cartos máis equitativamente. E me imagino que todo o mundo coñeceredes a esta persoa, o fundador de Facebook. E a verdade é que sempre é unha típica imaxe que se ilustra cando se fala de emprendimento, e dunha persoa exitosa, inteligente, e que, bueno, que foi capaz de facerse millonario con 27 anos. E a verdade é que está moi ben que todos nos teñamos unhas expectativas as máis amplas posibles, pero en de logo hai que ser realistas, non? E moitas veces mirarnos este tipo de espellos, pois o que provoca é que tamén a xente se frustre cando realmente é o duro que é o día a día. Este, por exemplo, é Manolo. Este, pois é o camareiro que temos todos no bar que hai na esquina. É un home, pois, que hai uns anos abriu o seu bar, é dicir, é un emprendedor, como somos nós e como posiblemente queredes ser a maioría de todos vos. E no seu momento, pois, abriu con 20 e poucos anos, o cal foi un novo emprendedor. Moita xente, cando poñemos este tipo de exemplos, nos diz, bueno, claro, foi o fácil, non abrir o bar. E a verdade é que sí, en España, de logo, pois creo que somos o país, se non o que máis, un dos que ten un maior número de bares por habitante, pero eso tamén para ele é un auténtico hándicap, é dicir, está nun dos sectores máis competitivos. E así, pois, foi quen de estar durante 20 e pico anos facendo que ese negocio, esa empresa que montou, pois, ese o sustento da súa familia. Xuntámonos, unha festa, un cumpleaños, e dese xeito de pasalo ben, como dicía Manolo, que creo que é a filosofía básica para crear unha empresa, quer dizer, poder pasar ben só por pasar ben e por vivir, ou poder pasar ben gañando moita pasta. E non só para montar unha empresa, perdón. Non, digo... O sea, que non todo o mundo ten por... Vamos a ver, non todo o mundo ten por que valer para montar unha empresa. O sea, o meu primo José fixo moitos rollos de cultura de non sei que e nunca montou unha empresa. Creo que os produtores máis grandes que hai en Galicia de espectáculos. Porque é funcionario de... Después las facturas y después los IVAs y después las retenciones, bueno, todo eso. Eso para mí é difícil, quero dicir, para mí é a historia de si hai que ter moi claro que son un montón de obligacións e de deberes que é o máis feo, pero entendo para todos os emprendedores, para todos os hoxe son emprendedores, antes eran novos empresarios, e ao final do emprendemento eu creo que é o rendimento, non? Bueno, eu veño a presentar un pouco como naceu Que pasa na Costa. Supoño que a maioría se cada xa coñecedes, un portal digital, trata pois tema de política, infraestructuras, deportes, festas, o que lle gusta a xente, non? Un pouco a potencialidade que ten que, como fai a Gallega, fala das cousas que pasan ao noso redor, e a nos gusta. Estamos acostumbrados a escoitar do señor Europa, do señor Madrid, do señor non sei que no fondo
nos vai nos ben, e isto un pouco fala do que pasa ao noso redor, do que pasa no veciño, de que fai o pueblo de alao, de como se moven as cousas, unha festa, unha actividade, un pouco das cousas que nos interesan.